A de Conxo é a historia de moitas aldeas galegas na periferia das cidades, como Elviña na Coruña ou o Val do Fragoso en Vigo. Pouco queda daqueles lugares, máis que a historia. Hai 100 anos, Conxo era un concello independente que ía de Villestro ata Aríns. Ali naceu, na estación de Cornes, a primeira liña de tren de Galicia, que unía os concellos de Carril e Conxo. En 1925 uniuse a Santiago. Na segunda parte do século, a aldea sufriu a violencia da especulación e das infraestructuras que ignoraban a vida das persoas. Ano tras ano, a herba foi virando asfalto ata que no 94 chegou o maior ataque. A rotonda xa nun comezo, non? Cando fraccionou realmente o que o barrio de Conxo actual, fraccionou en dous, non? Unha parte máis bella que queda para baixo, non? E despois está a outra parte máis moderna, que sufriu a especulación urbanística, onde está Sánchez Freire. Digamos que esa parte toda nova, que aínda sigue sufrindo a especulación urbanística. Aí están, por exemplo, as famosas torres de Cornes. En Cornes está conservada a antiga casa dos ferroviarios, o que é a casa que está encastrada no medio de edificios horribles, o que vos decía das edificacións descontroladas, movidas por la pasta, e non ten nin 50 centímetros alrededor, o sea, a casa está completamente encastrada. Digamos que hai unha parte de especulación moi grande, no medio, rompendo un pouco ese barrio de Conxo, pois se sitúa a rotonda, non? A rotonda abriuse para o periférico, para dar unha entrada e unha saída á cidade pola parte sur. A SC20, o chamado periférico, atravesou a Choupana, o Viso, Fontiñas, Conxo. Eran tempos de burbulla e de construción constante, con cada vez máis edificios, estradas e autopistas, e menos aldeas, fontes, leiras e camiños que eran soterrados e borrados do mapa. Foi a guerra de secesión do barrio, norte e sur. A xente daqui dicíamos, onde vas? Vou a Conxo. Ir a Conxo significaba se sabía onde estabas, non significaba nin que estabas en Torrente, nin na Rocha, nin na Ponte Pereda, nin ningún lado, significaba que estabas na zona da igrexa, non? É un barrio que está atravesado por todo tipo de vías. Conxo máis que un barrio era, aínda conservaba un pouco a tipoloxía dunha aldea ou dun lugar, non? A rotonda supuso desde sempre ese illamento, non, da parte máis bella, justamente coa parte histórica, pois se fraccionou co resto, non? Parecen realmente pois dous barrios diferentes, non? De certo, a anexionarse realmente o que é o ensanche, case que lle chaman o novo ensanche de Compostela. Personalmente, para min é un barrio que medrou sin xeito, ninguén se preocupou nunca por el. O que foi a pela moveuno todo, edificacións, triste desgraciadamente. Fixos unha rúa de 4 carrís que non se sabe moi ben para qué, porque non leva a ningún sitio, en vez de acaba ali nunha parede de pedra e despois desvías o tráfico outra vez á rotonda, de maneira que o que se fixo foi, digamos, unha planificación urbanística bastante, digamos, brutalista, no sentido de que non se deixou espazos comunitarios, unha praza con coches polo medio. Históricamente había un camiño con plátanos que vinculaba a parte da rúa co paseo hasta chegar á parte bella, non? Entón, había como un continuo, onde, lóxicamente, un continuo a unha centralidade, non? O noso traballo desde o Centro Sociocultural tamén iba nesa liña, non? En articular de alguna maneira para que existan, para que romper esa barreira. Unha barreira que actualmente é a rotonda, unha barreira que fai que o mellor o xente do que chaman a rúa de Sánchez Freire, da Avenida de Ferrol, non utilice servizos públicos que hai para a banda de aquí, despois da rotonda, e, polo tanto, que ese illamento, pois esa menor, non? O urbanismo que se practicou nos últimos anos non facilita este encontro, non? O sea, como se diluiuse o, digamos, un punto de referencia, o centro, entón, pois, iso é un pouco como que moita xente, asociacións de veciños, pois reclaman tentar paliar os efectos que a rotonda causou e humanizar, non? Esa zona do barrio. Dende o 94 ata o 2015, nada se fixo máis que construir. A veciñanza pedía soterrar completamente a vía, mais o que se fixo foi manter a rotonda superior e aliviar o tráfico cun paso inferior para o periférico. Bueno, iso non foi posible, non? Realmente o único que se pediu
e iso foi o que se traduciu, o que se pediu, foi que na cuberta, primeiro, que houbera solamente, que houbese un trato preferente para peonil na cuberta, é dicir, en riba, non? E despois pediuse tamén que se humanizara a cuberta para que favorecese o tránsito, non? De alguma maneira, a vinculación entre a parte máis histórica e a parte nova, non? do barrio. Non? Iso foi o que se pediu. E iso é o que agora, ainda a día hoxe, está sen facer. Cando por fin se conseguiu facer o tráfico subterráneo para evitar a saturación, se intentou paliar con iso, pero como pasa sempre, pois o que se fixo foi priorizar o tráfico rodado e era unha oportunidade para igual restaurar un pouquiño a humanización do barrio. Parece que hai planos e a promesa permanente de que iso se vai a restaurar ou que se vai a intentar facer, e non se dá feito, non? Entón temos ese problema de ser un barrio pois un pouquiño tronzado a medio, non? Agora, desde que o retocaron un pouquiño, ainda se pode cruzar, pero antes para cruzar, ou era Espiri González ou era imposible. Unha persona maior non podía, quedaba no medio en terra de nadie, porque os botóns, os pasos de peóns eran de botón, entonces ti dabaslle e parecíache que funcionaban, pero non funcionaban, entonces ti quedabaste no medio, hasta que alguén, porque no medio non había botón para dar, entonces, hasta que viñese alguén do lado de enfrente e lle dira que te salvara, non? E, bueno, agora pois está un pouco máis humanizado, pero aí quedou a cousa, un pouco máis, pero isto é como todo por partidas, hoxe poñemos unha baldosa, mañán poñemos un zócalo e mañán poñemos unha tella, entonces nunca acaba de estar. Falábase de que o iban a cubrir para poder usalo para o uso dos veciños, entonces eso sería, integraría máis, non? O que era o barrio, rompería un pouco esa ruptura, valga a redundancia, de que fixaron co periférico, el demonio este. Non se fixo ningunha modificación nos planos orixinais, que, como digo, estaban pensados simplemente para resolver o problema de acceso de un fluxo de tráfico para Santiago, non? E esta era a prioridade, digamos, das obras do Ministerio, aínda que, pois, con promesas de que a posteriori se refaría ou se farían esforzos por facer isto e tal, non? Esperemos que agora, con esta nova intervención no que é o campo de Conxo, a praza, e tal, pois se aproveite para realmente facilitar este acceso e, digamos, racionalizar un pouco o sentido e tal, non? A día de hoxe hai novos proxectos en marcha para tecer de novo o barrio. Un da Xunta de adecuación de entrada do Camiño Portugués e non exento de polémica, e outro do Concello de Santiago, que promove o acondicionamento e humanización da rotonda. Parte delas é a máis importante o camiño, darlle continuidade por Sánchez Freire, cruzando o espazo sobre a SC20, pero outras cousas menores, pero non por eso menos importante, pois é darlle a volta a esta rotonda, que todos estes espazos teñan coherencia, que se reurbanicen, que se acondicionen mellor para un uso estancial e de discurrir. E con este proxecto tratase de volver a, como decía a concelleira tamén, suturar de novo para que o barrio volvese a ter pois, unha identidade, aínda sabendo que pasa eso por aí, pero volver a enganchar. A disculpa é o camiño de Santiago, que xa a AXI, a Axencia Galega de Infraestructuras, está facendo as obras, como vedes aí fora, hasta o campo de Conxo, pois agora darlle continuidade darredor desta infraestructura que se fixo, que foi a rotonda e o paso soterrado. Ao mesmo tempo, pois chegarse á zona que se fixo o aparcamento para mellorar e identificar o camiño por aquí. Ao mesmo tempo, pois hai espazos inconexos agora que se pretende restaurar cara ao lavadoiro, e o espazo que tamén era un espazo comunitario no seu momento de Conxo de Abaixo. Esta é unha obra, un proxecto que vai a permitir pois atenuar o grandísimo impacto que todas as infraestructuras tiveron sobre o barrio de Conxo, non? Que de alguna maneira pois a dividiron en dúas
creemos que é absolutamente necesario facer un traballo que permita unha conexión humanizada. Santiago necesita, ten cousas maravillosas, pero tamén ten a necesidade de empezar a facer ese traballo quirúrxico de cosido, de volver a conectar as novas zonas de Santiago que creceron, que mudaron, que se transformaron, pero que teñen que vivir con toda a pegada histórica das mesmas, non? Hai que buscar un equilibrio entre esas realidades que permita pois convertilos en espazos urbanos non desconfigurados nin rotos, senón que sexan a mesma cousa, non? Crea un espazo novo, que é o espazo Antón Fraguas, pegadiño a un carballo maravilloso e solemne que está aí ao lado da rotonda, que vai a ser un espazo de lecer e de disfrute de toda a veciñanza de Conxo e de toda a veciñanza de Compostela. Salvar a fractura que realizou a SC20 xa cando se puxo en superficie, como agora mesmo que ao pasala soterrada pois dá unha nova oportunidade de, sobre o plano de superficie de uso da cidade, pois enganchar cousas que se foron cortando o sentirse usuario, como o vegetal que humaniza, que dá continuidade, que incorpora a natureza e o ciclo da vida e da auga no entorno urbano, pois son uns motivos máis que suficientes como para recompoñer o barrio. Este e outros proxectos de reconstrucción son remendos de desfeitas que ignoraban a vida e os coidados. Hoxe é importante lembralas para que non se volvan repetir. Para respectar a vida no rural e crear nas cidades un entorno desfrutable. Eu creo que habería que agora xa pensar en que a medio prazo que como podemos ver integrar xa o rural de Compostela e integralo na cidade. O rural estivo aí facendo un traballo inmenso para visibilizar que existe un rural en Compostela, que hai unha proposta tamén para a cidade, non solamente para o rural, sino para a cidade. E entón, que é necesario un pouco que se pense nesta clave, non? En que os barrios da periferia son algo máis que barrios da periferia e que existen e que teñen unha proposta para esta cidade, non? Non é solamente de residencia, non solamente o que vive, sino todo o que se pode xerar a través diso, non? Creo que agora mesmo xa non se poden dar as costas ao que a parte máis rural de Compostela. Creemos que este barrio merece urxentemente pois, dignificar a vida da súa veciñanza, un barrio histórico que foi ata non hai moito pois, concello, e que garda pois, na súa historia páxinas importantísimas da nosa propia historia de Compostela, non? Eu creo que todas as entradas realmente a Compostela están afectadas polo paso e as novas necesidades que a cidade tivo pois, ao longo destes últimos anos, non? E agora pois, toca xerar ese espazo urbano digno e humano que tanto necesitamos.